As portas da Casa da Cultura abriron ás 11:30 para o público. Sobre esa hora chegou a xa exalcaldesa Paula Fernández, bastón de mando en man e acompañada dos seus dous edís e de modesto pose Pablo García e Mar Barcón da directiva socialista. As 196 butacas do Salón de Xuntas logo se encheron e a policía local impediu que subiran máis veciños. Iso sí, Fernández Pena interviu para ordenar que as portas quedasen abertas para o público que se quedou abaixo e que puido escoitar a sesión plenaria por megafonía. Que ninguén as peche porque esta alcaldesa deu instruccións moi claras o viernes de que estiveran abertas para os cidadáns. O resto da corporación, agás o edil do BNG que chegou con tempo, entraron pola porta de atrás, un feito que criticou a ex-rexedora. Hombre, yo espero que si tiene capacidad de ser alcaldesa debería salir entre sus ciudadanos y dar las explicaciones que tenga que dar, porque yo creo que en este momento ninguno de vosotros recibió ni una sola explicación, yo tampoco la recibí, de por qué presentan esta moción de censura, de por qué atentan contra la democracia en este pueblo. A sesión comezou puntual ás 12, cun público moi crispado que comezou a increpar uns cando entrou Paula Fernández e o seu equipo e outros no momento en que fixeron acto de presencia os promotores da moción. Sentados os 12 edís, faltou Manuel Mato do Partido Popular por estar en contra da moción. Constituíuse a mesa de idade con nacionalista Matías Rodríguez e o xa non adscrito José Fernández Viéitez. A primeira en facer uso da palabra, Ofelia Rei. Quero manifestar, en primeiro lugar, que a moción de censura que hoxe ven a este pleno para a súa votación foi froito dunha decisión moi meditada por parte de todos os concelleiros que asinamos. Que a situación de inestabilidade política e institucional que se está dando no noso concello pode dañar irreparablemente o presente e o futuro de Silleda, o enfrontamento social que vive o noso pobo, producto dunha mala administración, non só das responsabilidades que ten asumidas este goberno, senón tamén do sistema democrático que debería respetar e defender. Interrumpida varias veces polos berros do público, Rei culpou en exclusiva a alcaldesa da situación por negarse a pactar no seu día co BNG. Absolutamente nadie pode ser culpable por haber chegado a esta situación. Únicamente a señora alcaldesa. Tiña a obligación de liderar un equipo para poñer en marcha un proxecto para Silleda. Únicamente a señora alcaldesa tiña a obligación de pactar un goberno maioritario con un partido, o BNG, que asentou na alcaldía e se puxo á súa disposición para gobernar este concello, pero non o fixo, únicamente foi capaz de escoitarse a sí mesma. A palabra máis repetida da nova alcaldesa durante o seu discurso foi diálogo. Creemos firmemente que outra Silleda é posible, unha Silleda onde as cousas que real e non artificialmente preocupan aos veciños, se resolvan con seriedade e eficacia, onde os servizos melloren día a día e onde os problemas se afronten dende o diálogo, a sensatez, a tolerancia, o respeto e a pacífica convivencia, e non dende o autoritarismo, a intriga, a manipulación e a soberbia. Sobre o novo camiño que se abre para Silleda, Rei comprometeuse a tirar do carro e atender a todos os veciños máis alá da cor política. Debemos lograr que os silledenses se sintan orgullosos da súa alcaldesa e do seu goberno. Estou segura de que unha maioría unida neste concello é a única solución para resolver os graves problemas que ten. Vamos a olvidarnos de tendencias ideolóxicas. Vamos a formar un equipo de persoas que queren traballar polo seu pobo, empuxando todos na mesma dirección, recuperando a tan ansiada e necesaria estabilidade política e institucional.